Case automático, hai que cuidarse, que se dieta saudable, que se exercicio, que se deixar de fumar, todo iso está moi ben, pero tamén é posible que non nos esquezamos do cuidado do pelo. As claves téñenas nun salón de peiteado de Ourense que ofrece un servizo de talasoterapia capilar co que aseguran poden frear a caída do cabelo en 20 días. Natalia Pena, xa sabemos que este non é de momento motivo para que ti te preocupes, pero cóntanos algo. Moi bo día, Lore. O certo é que de momento eu aínda teña que recoñecer que de momento non teño esa preocupación, pero si é certo que coidarse está moi ben. E aparte este tratamento que nos ofrecen aquí nesta clínica Galván de Ourense, neste centro de beleza de Ourense, pois é, aparte da caída tamén nos axuda pois a coidar o cabelo dun xeito moi natural, problemas de caspa, problemas de picores, todo o coidado da cabeza, e que aí xa sabedes que na nosa cachola sempre se nos acumulan todos os problemas e moitas veces non lle prestamos atención necesaria. Neste centro de beleza ofértanos un tratamento de algas mariñas naturais 100%. Eso sí, aquí temos que vir relaxadiños, necesitamos o noso tempo, eso dunha horiña, horiña e media, ben tranquiliños para que o tratamento en 6 semanas nos axude a recuperar pois toda a beleza e o esplendor do noso cabelo. Imos a falar precisamente con Tania, coa súa responsable. Por certo, teño que dicir que é unha moza emprendedora. Abriu este centro pois a mediados, a principios do pasado mes de decembro, e a día de hoxe xa son moitos os clientes que están seguros deste tratamento que lles está funcionando. Así que, se vos parece, nos imos entrando pois para coñecer os segredos desta talasoterapia capilar, que, por certo, é o primeiro centro que o fai aquí en Ourense. Se vos parece, entramos e coñecemos os segredos para empezar o coidarse e empezar ben o ano. Perfecto, parécenos moi ben. Ata despois, cuidar o estómago está claro é importante, pero non debemos descuidar o resto do corpo. Antes xa vos avanzamos un tratamento innovador pro cabelo que nos ofrecen nun centro de estética de Ourense. Ata logo volvemos con Natalia Penas. Hola Lorena, moi bo día. O certo é que eu aquí non sei hoxe como vai salir este directo porque temos unha musiquiña agora de fondo acompañando este tratamento do que imos a falar con Tania, que aquí estamos nun ambiente do máis relaxado. Tania, moi bo día. Bos días. Eres precursora da talasoterapia capilar en Ourense, casi poderíamos decir que en Galicia. Hombre, no sé así exactamente si eso no, pero en principio la gente no suele tener esto como una opción más. Contanos en que consiste este tratamento, porque a talasoterapia máis ou menos vamos coñecéndoa, pero o tratamento do cabelo con este tratamento, en que consiste exactamente? Pues es una mezcla de algas micronizadas, deshidratadas, se mezclan con un aceite, con aguas marinas, que luego lo veremos allí cuando lo vayamos a hacer. Y después el siguiente paso es volver a hidratar y volver a tener todo el cabello como Todo produtos naturais e o resultado, aquí podemos facer tratamentos para a caída do cabelo, pros picores, problemas de caspa, homes, mulleres. Sí, tamén os de grasa. Ah, tamén os de grasa. E como sería? Vamos a empezar a facer un pouco o tratamento. Como sería? Vainos explicando un pouquiño. Temos que dividir, eso hai que sí, con tempo. Sí, es que tiene que llevar mucho tiempo. Aquí la gente tiene que venir a relajarse, a estar tranquilos, a tenerlo todo olvidado. No hay nada de problemas en el mundo cuando se está haciendo esto. Aquí temos o primeiro paso, que sería? Por onde empezamos a facer o tratamento? Este es un tratamiento queratínico reconstructor. Entonces se le ponen unos aceites al cabello que lo que hacen es que van abriendo las cutículas para que después penetre bien una mascarilla acidificante y queda todo, vamos, es impresionante porque puedes tener el pelo muy, muy, muy dañado que siempre te lo va a dejar bien. Es bueno decir, es queratina reconstructora, no alisante. Reconstruye toda la fibra capilar del cabello, de raíz a puntas. E unha vez que facemos eso, o seguinte paso vainos contando ti. Después, bueno, este es realmente es el último paso después de hacer la talasoterapia. Cuando hacemos la talaso, sobre el cuero cabelludo las algas son muy, muy, muy exfoliantes. Entonces abren mucho, limpian mucho la zona del cuero cabelludo, la capa hidrolipídica del cabello. Después tenemos que volverla a colocar y volver a ceder, que los poros se vuelvan a cerrar, se vuelvan a engrasar, y se hace con el barro. Esto es un barro, os voy a enseñar el tipo de barro que es. Vamos a enseñarlo aquí, aquí tenemos este barro que Este es el barro. Es un barro remineralizante que lo que hace es cerrar las cutículas. Eu teño que dicir que neste momento xa estaría casi dormida, porque entre a música, a masaxe que nos dades, o tratamento e o cheiro a mar que temos aquí agora mesmo é impresionante. Sobre todo es eso, el olor a mar y luego que te den un masajito suave, lento y maravilloso. Por onde máis seguimos? Seguimos ahora aí, temos eses dous primeiros pasos. Sí. A ver, realmente el primero es esto. Estos son las algas que están deshidratadas. Estos son los aceites, se mezclan con las algas. Temos que dicir que aparte isto é asequible para todo o mundo, porque sempre temos a idea de talasoterapia como algo un pouco caro, pero aquí é asequible. Nada, Contanos sí. un pouco. El tratamiento cuesta 25 euros cada tratamiento, son 6 semanas, por lo tanto es 25 euros durante 6 semanas, que tampoco es hacerlo todo de golpe. Solamente se puede hacer 2 veces al año como mucho y bueno, los resultados, ya veréis el resultado, es una pasada. E a xente está cho demandando moito, porque te hai que dicir que ti abriches este centro de beleza a principios do mes de decembro, e como está sendo, digamos, a acollida por parte do público? Moi buena, porque ya he tenido que volver a pedir más aceites y más algas, y eso que me decían, pero si te lo acabo de mandar, y digo, no, no, tú tráeme más, que ya estoy teniendo mucha gente. E homes e mulleres, é importante dicilo, que isto non é solo, sempre vendemos moitas veces os produtos, sobre todo de estética para as mulleres, e aquí os homes tamén están encantados. De feito, creo que temos por aquí un modelo que xa probou o tratamento. Sí. Él ya terminó con esta parte. Bueno, el tratamiento se va poniendo así sobre el cuero cabelludo, se va dejando que penetre, tiene que secarse, se deja más o menos 10 o 15 minutitos. Temos que ir rapidiño, que nos estamos quedando sen tempo. Xa sei que esto así non podería ser. No, esto así tan rápido no. Bueno, después de poner las algas y los aceites, ponemos unas ampollas que son de agua marina totalmente. Se reparte bien por el cuero cabelludo. Todo bien, bien, bien. ¿Y esto qué nos faría? Masajito. Esto es revitalizante. El de él es revitalizante, el de ella es para la grasa. Entonces este que ya le hemos puesto las algas, ya le hemos puesto los aceites y ahora pues le pondríamos la ampollita y le haríamos a mellor parte. Ese masajito E Tania, eu quero ver xa o resultado, porque se non a estas alturas xa temos os directores e a toda a xente que nos está escoitando na súa casa case dormidos. O resultado témolo aquí. Ela probou, creo que foi a máis a primeira que probou o tratamento. Moi bo día. Vostede encantada. Encantada. Encantada, estou moi contenta. O resultado este, vostede apenas tiña pelo e a día de hoxe... Teño, pois mira, a verdad que desde o tratamento a mí non me ha caído ningún pelo máis. Ningún pelo máis. Ningún pelo máis. Pois graciñas, compañeiros. A verdade é que hora, hora e media aproximadamente, en función do momento, con esta música zen que temos, este tratamento natural e os resultados merece a pena probalo. Tania, gracias por deixarnos entrar no teu centro de beleza, contarnos os segredos da talasoterapia, como teño eu hoxe a lingua, e a verdade é que convitalos a todos que se teñen Ouriña, que se pasen por Ourense, pois que aproveiten e que veñan ata aquí. Tania, gracias. Sí, no centro o centro chámase Gabal. Está na calle Antonio Román número 14, no barrio de Barrocanes. Pois graciñas compañeiros, animádevos, merece a pena unha horiña de relax estupenda. Que ben nos viría.